O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e unha semana máis douvos a benvida a este Recuncho dos Libros, o espazo da Radio Pública Municipal do Concello das Pontes, no que percorremos toda a actualidade da Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco da man da súa responsable, Anabel Alonso. E, como sempre, comezamos en orde cronolóxica, falando dos luns. Os luns é día de novidades, pero que, ademais, comezamos mes, e decembro é un mes senlleiro e moi sinalado porque comezamos xa con algunha programación e algunha actividade especial dedicada ao Nadal. Pois acabase o ano, arrancamos decembro xa, o último mes deste 2024 que se pasou voando e nada, para este mes, que é un mes así especial porque é Nadal, pois temos unha cousa novedosa, digamos, que vamos a facer un calendario de advento durante este mes. Do 1 ao 24 de decembro vamos a ir descubrindo cada día un libro. Entón, bueno, físicamente estará o calendario de advento na biblioteca, pero tamén o publicaremos no Facebook cada día o seu libro coa súa recomendación. Son libros todos de adultos e de infantil que teñen algo que ver con Nadal. E además temos novo autor do mes e neste caso o escritor Juan Gómez Jurado, un escritor bastante coñecido e popular, aparte de polas obras literarias, tamén pola súa participación en moitos medios de comunicación, en programas de televisión ou de radio, e acaba de publicar un libro que se chama Todo muere, que pecha, digamos que unha colección de libros que el chama Universo Reina Roja, e entonces nos parecía interesante, bueno, pues ahora que parece como que se pecha esa colección, pois facer dedicarlle este mes de decembro. Ten además bastante obra de infantil, polo tanto, digamos que toca como varios palos. E será eso durante este mes de decembro. E tamén durante este mes de decembro vamos a ter un centro de interés tanto de adultos como de infantil dedicado ao Nadal, claro, como non pode ser de outra forma. E nada, si queredes, contovos as novidades que temos para esta semana, para esta primeira semana de decembro. Na sala infantil, por exemplo, destacamos unha serie que se chama Supergenios, en este caso escollemos o libro que fala do corpo humán. Bueno, os supergenios son como 4 amigos, 4 nenos e nenas que son bastante curiosos e que investigan sobre un tema, neste caso sobre o corpo humano, pero tamén temos un libro no que investigan sobre volcáns e tsunamis e outros fenómenos naturais, e tamén outro que investigan sobre a prehistoria e os dinosaurios. E despois recomendarvos tamén outro libro tamén para a mesma idade, de 6 a 8 ou 9 anos, en este caso da autora galega Estíbaliz Espinosa, que xa estuvo algunha vez na nosa biblioteca contándolles aos nenos, e que se chama Abominables Adorables e Xigantas Cantatas. Está ilustrado por Branda, que é o alcume de Óscar Brandariz. E nada, é un libro, un álbum grande de ilustración moi chulo, no que vemos que os seres abominables pois non o son tanto, sino que tamén gozan coa amizade e con cantar e contar estrelas. E despois para adultos traemos vos 2 recomendacións. En galego, a traducción de John Updike, Corre Coello. John Updike é un clásico da literatura norteamericana que moitas veces sonaba para o Nobel, morreu no 2009, e esta Corre Coello é o primeiro libro dunha serie no que o protagonista é Coello, que digamos que o alcume de Harry Armstrong, e que lle supuxo un par de Pulitzers a este autor. Esta primeira é de 1960 e agora aparece por fin en galego no sello Rinoceronte. E é un autor que fala moito sobre as historias
persoais, sobre as relacións, sobre o sexo, sobre a fe, sobre as relacións familiares. Creo que pode resultar unha lectura moi interesante. E despois en castelán vou vos a recomendar un libro de materia, en este caso La conciencia contada por un sapiens a un neandertal, de Juan José Millás e José Luis Arzuaga, que forma parte destes libros que fixeron en esta colaboración que teñen, ¿no? Donde Arzuaga pon a parte científica e Millás como a parte cultural, que son libros moi asequibles de divulgación que calquera pode ler e que resultan moi interesantes e que neste caso falan do cerebro que nestes momentos de grandes inventos da inteligencia artificial e todo eso siga a ser o gran descoñecido do corpo humano. E os martes é o día escollido pola Biblioteca Pública Municipal para dedicarlo á banda deseñada, ao cómic. E como todos os martes, hoxe temos martes de cómic. Escollemos nesta ocasión un cómic de infantil, se chama Speedy e su super equipo, que é unha colección que temos de varios títulos, ¿no? Son os superheróis de Marvel, pero adaptados a nenos máis pequenos. Son uns cómics para iniciarse no mundo da banda deseñada e da historia gráfica para nenos de 5 anos, de 6 anos, e son cómics de superhéroes, pero un pouco máis elevados a un público máis pequeniño. Os mércores é o día que está dedicado á poesía co seu Entreversos. En Entreversos nos lembramos hoxe de a figura de Luis García Montero, un autor que naceu no ano 58, que é un autor fundamental da poesía en castelán e que é moi coñecido polo público en xeral porque era a parella de Almudena Grandes e todos recordaremos ao mellor ese poema maravilloso que lle fixo cando morreu. É un autor moi interesante, temos un dos últimos libros del na biblioteca e creo que é unha maneira de achegarse á poesía moi ilustrativa e además relativamente, o sea, fácil de ler e moi interesante, recomendámoslo encarecidamente. E o xoves, a máis de ser o día especialmente dedicado á cativada, porque temos os xoves na Biblio tamén, dende a Biblioteca Municipal fan recomendación, como sempre, de libro e peli. Desta volta, unha película e un libro moi especial e moi dedicada tamén ao Nadal. E este xoves, como arranca o Nadal, digamos que o xoves na Biblio é un pouco especial. En vez de ser na Casa do Peso, vamos a ter esta ocasión o xoves na Biblio no Alobi, no Cine Alobi, e en o mago Joshua Kenneth. E nos vai a traer un espectáculo que se chama Degustación de Imposibles. É un espectáculo grande, co que queremos arrancar xa as celebracións deste mes de decembro. E como tamén todos os xoves, pois hoxe é xoves de libro e peli. E nesta ocasión queremos facer fincapé nunha peli clásica de Nadal que é Velo e Vivir. Temos esta película na biblioteca que está baseada nun libro, O mellor agasallo, de Philip Van Duren. Unha novela xa bastante antiga, tendo en conta que tamén a película xa ten uns anos, no? Esta peli que dirixiu Frank Capra é un clásico do Nadal no que moitísima xente lle gusta vela todos os anos, sempre a poñen pola tele todos os anos e ademais en moitas outras películas de Nadal hai referencias a esa película, entonces digamos que foi como é unha peli que é imprescindible nesta época. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.